Goberno, boas tardes, moitas grazas por estardes aquí. O vosso apoio é a enerxía que alimenta esta alternativa. Grazas, porque a vosa forza, a nosa forza, é o motor do futuro. Noso especial agradecemento a Xurxo González e a Beli Martínez pola realización deste vídeo de campaña que acabamos de ver. É un luxazo contar con vosco. E grazas moi especialmente a todas as persoas que estades traballando día a día no BNG, facendo un esforzo enorme nesta campaña, repartindo información, preparándoa, sementando ilusión. Gracias aos que argallastes todo isto, que aí estades. Grazas a todos os que participamos neste proxecto, a todos os que estamos navegando neste barco. Paso a paso, entre todos e todas, somos quen de crear algo grande. Vos sabedes, sabemos de onde vimos, sabemos onde temos as nosas raíces, témolas ben fondas na nosa terra, na nosa herdanza. Vos tamén sabedes, sabemos quen somos, por iso amamos a nosa terra, amamos a nosa lingua, amamos a nosa cultura. Somos e estamos aquí. Estamos aquí para construirmos o futuro, entre todos e todas. Porque queremos e podemos dar unha alternativa para a nosa vida, para a nosa terra, para nós. Hoxe imos ter a oportunidade de escoitar, en primeiro lugar, a Hortensia García Díaz, que é o número 2 da candidatura do BNG, que é responsable do traballo que xa coñecedes sobre a muller na zona, non? E a continuación, pois, bueno, intervirá Bieito Lobeira Domínguez, deputado do BNG no Parlamento, portavoz de Pesca, de Lingua, cunha longuísima traxectoria, a pesar de que ainda non ten moitos anos, xa no movimento estudiantil, na defensa dos traballadores e traballadoras, da pesca, do medio, da lingua, é dicir, sempre implicado, sempre comprometido. E finalmente intervirá o noso candidato á alcaldía polo BNG, Xan Lois Lomba Alonso. Pois moitas grazas, Hortensia, Bieito, Xan, moitas grazas polo voso compromiso. Amigos, amigas, boas noites. Atravesamos a crise máis grave das últimas décadas. Ante isto, os gobernos do Estado e da Xunta aplican as políticas que lles dictan os verdadeiros centros de poder como o Fondo Monetario Internacional ou o Banco Central Europeo, entre outros. Políticas con recortes sociais sen precedentes, rebaixas nas pensións e salarios, privatizacións que non fan máis que agravar a crise e levarnos a récords históricos de desemprego. Lembremos que só en Galiza cada día hai 90 parados e paradas máis. Políticas que só serven os intereses dunha minoría social, dunha élite de banqueiros e altos executivos. Políticas, ao fin, de carácter neoliberal. Políticas de dereita. Fronte a isto, hai alternativa. Unha alternativa que pon os intereses da economía productiva por enriba dos intereses da economía financeira. Os intereses das persoas por enriba dos intereses do mercado. Alternativa que estivo en solitario frente ao decretazo que abaratou os despedimentos, frente á conxelación das pensións e recortes salariais aos funcionarios, frente á suba do IBE e fronte á injusta e injustificada decisión de alongar até os 67 anos a idade de xubilación. Hai, polo tanto, alternativa. Hai bloque nacionalista galego. O BNG estivo e estará a carón da xente. Do outro lado, do lado das minorías privilexiadas, están PP e PSOE. Un PP e un PSOE que nos transmiten a idea de que nada se pode facer.
Moi boa tarde a todas e a todos, moitísimas grazas por estardes aquí, todo na Guarda, como sempre, moi rico e moi abundante, o vídeo precioso, a lista aquí nas primeiras filas extraordinaria, e o traballo incansável ao longo do tempo por riba de todo, ese compromiso do que falaban tanto Marisa como Hortensia. Imos ver, Hortensia fixo unha descripción do contexto político, do contexto económico no que se desenvolven estas eleccións municipais. É exactamente así. En síntese, estas eleccións municipais, tal e como se desenvolven e no momento do que se producen, van alén dunha dialéctica exclusivamente local. Nos chamamos moito a atención de que a xente, a hora de votar, sexa consciente de en que formación política deposita a súa confianza. E hoxe, máis que nunca, temos un goberno español do Partido Socialista e unha Xunta de Galiza que máis que gobernos son entidades cruéis, despiadadas e sin escrúpulos. Non lles treme a man a hora de adoptar medidas que son letais para o conxunto da sociedade. Hortensia fez unha descripción magistral. O que padecen e o que van padecer se non lles paramos os pés, ou xa que estamos na Guarda, se é que non baixamos a Guarda do control político sobre esta xente, o que son quen de facer sobre os pensionistas. Xa na Galiza temos a desgraza de termos as pensións máis baixas de todo o Estado español. Sobre as traballadoras e sobre os traballadores. En Galiza somos o territorio do Estado español onde o desemprego medra a maior velocidade. Sobre as condicións de vida e de traballo dos pequenos empresarios, dos comerciantes, do comercio local, da mocidade, das mulleres, de todo aquilo que nos damos en chamar clases populares, que son os que reciben ese mazazo que eufemísticamente o Partido Popular na Xunta de Galiza e o Partido Socialista no goberno español denominan austeridade. Sei que hai que ser austeros. Pero como conciben estes señores a austeridade? Facendo que os ricos, os poderosos, os consellos de administración das grandes corporacións económicas, a banca privada, eses que gañen. Estamos chegando a situacións absolutamente perversas, obscenas, que se acaban de facer públicas hai ben pouco. Como unha grande empresa chamada Telefónica é quen de facer públicos os resultados dos beneficios obtidos no ano 2010, que foron millonarios, e que sirven en esencia para dúas cousas. Facer que cada directivo do seu Consello de Administración pase a gañar mensualmente 5 millóns de euros. Unha boa austeridade. Que unha vez que chegan as pensións, se blindan as súas pensións tamén cun bon número de millóns de euros. Pero iso sí, chegando á conclusión de que hai que botar a rúa 2.000 traballadores desa mesma empresa. Nós, en solitario, mas con moitísimo orgullo, somos unha forza política. O Bloque Nacionalista Galego que se opón e combatirá sempre esa forma perversa de entender a humanidade, o mundo no que vivimos e a sociedade que queren destruir. Boas noites a todos e a todas, diferentes de altura. Gracias, Xosé. Falábamos antes moi ben, a verdade, gratísima presentación a de Marisa e boa intervención a de Hortensia e, como sempre, impresionante o compañero e amigo Vieito. Quen dixo que na Guarda non hai futuro? Quen dixo que na Guarda non hai alternativa? Pois sí que hai, e a alternativa a tedes aquí diante. Non busquedes en ningún outro lado. A alternativa está no Bloque Nacionalista Galego. O Bloque Nacionalista Galego representa o compromiso e é a alternativa a esa política e a esas formacións políticas que lle deron as costas aqueles que sufrides. E o digo así porque nesta sala hai moita xente que si o está sufrindo, aqueles que sufrides a crise económica. Fronte á resignación
dos outros, a ilusión do BNG. Frente á prepotencia dos outros, o respeto e o saber escoitar do BNG. Como puidechedes ver no vídeo, somos un equipo. Somos un equipo con ideas. Somos un equipo con ilusión. Un equipo con compromiso, dispostos a traballar e a facer da Guarda ese concello que todos queremos. O BNG concibe o traballo político como un traballo ao servizo do público. Gobernar é atender ás necesidades do povo, pero non gobernar de calquera maneira. Gobernar sen prepotencia, sabendo escoitar a toda aquela persona que ten un problema, sen ter que mirar a quen votou, con que paseou ou simplemente si pertence a unha formación política ou si pertence a outra formación política. O BNG representa a alternativa que precisa o Concello da Guarda. Esa ilusión necesaria para facer as cousas doutro xeito. Porque, como moi ben dixo antes Hortensia, non somos iguais. E non me cansarei de dicilo, o digo aquí e o digo fora. Non somos iguais. Temos a experiencia necesaria e suficiente para ofrecervos a todos vos un proxecto serio e responsable para superar estes difíciles momentos de crise económica que estamos a padecer. O noso concello é pequeno en territorio, pero é grande en oportunidades. Temos un patrimonio cultural e natural que debemos de defender. Son riquezas que temos que poñer en valor e que están chamadas a ser a base do noso desenvolvemento cultural e económica. O Monte Trega, o Esteiro do Miño, a fachada atlántica, temos que aproveitalas para crear riqueza, para dinamizar a Guarda, para crear un importantísimo polo económico e turístico nesta esquina de Galiza. A crise económica está a golpear a Guarda, está a golpear aos máis humildes, a clase traballadora, a comerciantes, a pensionistas, e somos conscientes disso. Pero tamén, e somos conscientes de que o Concello non vai a solucionar o problema do paro. O Concello non vai a solucionar o problema da crise, pero sí que pode arrimar o ombreiro, sí que pode poñer o seu pequeno gran de area. O Concello ten que buscar instrumentos que favorezan a creación de emprego e que reactiven a economía local. Para iso, imos poñer en marcha un servizo de orientación e formación para a creación de emprego e tamén traballaremos nun plan municipal de emprego. O BNG ten claro que crear emprego e para crear emprego temos que traballar estreitamente cos sectores produtivos desta vida. Cos sectores produtivos e tan importantes como o comercio, como a hostalería ou como o sector pesqueiro. Temos que ir da man para que a Guarda teña futuro.